O Centro Agrogandeiro do Norde en Xinzo de Limia acolleu esta mañá a presentación oficial da Escola de Pastores de Galicia, que nace co obxectivo de profesionalizar o sector, dignificar a figura do pastor e favorecer o relevo xeracional no ámbito da gandaría extensiva. Sobica propuxo o desenvolvemento do proxecto da Escola de Pastores, entendido como un modelo ou ferramenta que permita mellorar o sector agrogandeiro a través do coñecemento e formación e promover o desenvolvemento rural sostible. A actividade gandeira en extensivo foi unha actividade tradicional da zona de Ourense, onde se conservaron as razas autóctonas que, aínda a día de hoxe, se encontran en perigo de extinción. Durante a reunión quedou reforzado tamén o papel da gandaría como ferramenta clave para a xestión sostible do territorio, a prevención de incendios, a fixación de poboación no rural e a xeración de produtos de calidade ligados ao mercado de proximidade. Escola de Pastores que impulsa a gandería extensiva e o relevo xeracional do medio rural. E non somos sospeitosos de loitar contra isto. Efectivamente, o Inorde ten da finca de Armariz pois un proxecto que xa leva anos de recuperación das razas autóctonas en perigo de exclusión. Razas autóctonas en perigo de extinción que a ovella galega, a cabra galega, a galiña de Mos e o porco celta. Non podemos falar de calidad alimentaria se non podemos ter unhos gandeiros que traballen esa calidade alimentaria. Teñen que ser unhos gandeiros que estén formados, que sexan profesionales e, sobre todo, que teñan futuro. A calidade alimentaria non a crea a industria, nin tampouco se crea no mercado. Día a día, na toma de decisións que se teñen que tomar ao campo, aí é onde comeza a calidade alimentaria que podemos estar a falar de Galicia. O proxecto conta co apoio da Fundación La Caixa dentro do seu programa de acción social no ámbito rural e coa colaboración de distintas administracións e entidades, así como de numerosos concellos do sur da provincia, co obxectivo de construir unha iniciativa compartida que contribúa a asentar poboación, reactivar a economía local e garantir o futuro da gandaría extensiva en Galicia.